Manter aberta esta escola unitaria de Verducido, ese é o obxectivo do Partido Socialista de Pontevedra. A parlamentaria Paloma Castro denunciou hoxe a situación que está a vivir a comunidade educativa deste centro ante a incerteza do que pasará neste curso escolar. O peche dunha escola neste momento non ten xustificación posible. Por eso, dende o PSDG, mostramos o noso apoio tanto ás familias dos alumnos e alumnas do centro como a toda a comunidade educativa do mesmo. Por iso, esta semana presentamos no Parlamento varias iniciativas opoñéndonos a este peche. Ademais de definir como arbitraria a decisión da Xunta de pechar a unidade de primaria desta escola, Paloma Castro propuso hoxe que se utilicen estas instalacións para reducir os ratios noutros centros da cidade. Ademais, é unha escola que ten un ratio inferior aos 25 alumnos por aula, onde poderían facilmente reubicarse outros nenos de outras escolas, que está unha escola situada a escasos 10 minutos do casco urbán, e poderíamos pues, mellorar o ratio noutros colexios cercanos, non? Polo de agora, as familias da Escola de Verducido aínda non recibiron un comunicado oficial por parte da Xunta sobre o peche de primaria. Polo tanto, e a falta dunha semana para que comecen as clases, os alumnos continúan matriculados neste centro educativo. É unha vergoña, para tanto para as familias como para a comunidade educativa, por non falar pois, dos nenos e as nenas que teñen un persuízo extra, pois este ano é un ano de comezo de curso moi difícil porque levan 6 meses sin curso, ao que se suma as medidas de seguridade que van a ter que cumprir, e hai a maiores a incertidume de se van a empezar no seu colexio, na súa escola, ou van a ter que cambiar a outra. A parlamentaria socialista non entende a actitude que está a adoptar a Administración Autonómica sobre o peche desta escola e pide á Consellería de Educación que demostre o apoio ao rural do que tanto presume Feijóo.